electrónico, porque el sube moitos vídeos a internet, entón eu preguntei polo suceso, el contoume máis cousas, e doume máis datos. Eu fui á biblioteca do Son, mandei un correo electrónico ao alcalde, non o debeu de ver, debeu de pensar que era spam, preguntei por Nebra, conseguín algunhas fotos moi bonitas, algunhas fotos antigas, no que se ve como era Nebra naquela época, como iban vestidos, e finalmente elaborei un guión para unha curtametraxe que se titula Nebra. Esta curtametraxe un pouco en honor de esta xente que ofreceu a súa vida a cambio dun beneficio público, que foi a redención de algúns dos impostos que estaban pagando de forma ilexítima. Foron aumentados, non estaban pagando, foron aumentados, hai que ver a verdade. Foron heróis realmente, heróis sociais. E tamén, en certa maneira, para traballar un poquinho na memoria do que foi a miña familia materna, como vivían, de que maneira lles afectou a eles e a sociedade este feito. Esperamos que dentro duns meses vexamos xa a curtametraxe completa. Si non nos quedamos antes sin posibilidades, porque facemos todo, somos afeccionados e facemos todo con poucos recursos. Todos os que traballan para nós fano de forma gratuita, pero cando chega a forma de traballar con material, de facer os DVDs ou esas cousas, pois xa a cousa se pon máis complicada. Pero esperemos que poidamos estreala neste concello, se é posible. Pois, por parte nosa, tamén nos ofrecemos a colaborar contigo no que faga falta. Facemos poucos medios que temos no Son, así que se temos no Son, pues, se acaso non temos o que sea. Non hai caso. Aunque non vingue, non pensei que era un spam. Pero non hai caso. Este é o correo electrónico, dirixes ahora en persona. Como che acabo de decir, o que necesitamos son, o mellor, pois axuda para a edición dos DVDs. Gravaches eso. Entonces, seguireiche mandando correos electrónicos, a ver se non che van a spam, e direiche como vai o asunto, e esperamos que dentro dos meses podamos ver un poquinho unha recreación. Así, eu creo que as cousas non se perden nunca. E gracias por invitarme a vir.